Melloras nos accesos e nos vestiarios. Esas son algunhas das peticións que dentro do colectivo Amizade realizaron esta mañá o director do Centro Deportivo de Campolongo e a responsable de obras. Pequenos cambios nas novas instalacións para optimizar ao máximo a mobilidade das persoas con diversidade funcional. Simplemente, pois, ao mellor na distribución do vestuario accesible, pois ver a posibilidade de se ao mellor o inodoro se pode desplazar 20 centímetros para un lado, pois para que quede un poquinho máis cómodo, aínda como está plantexado, cumpría a normativa perfectamente, pois, bueno, se conseguimos ver o plano un poquinho máis en grande, pois se cadra podemos plantexar unha pequena modificación dentro da normativa que pode facilitar a usabilidade. A pesar de que o proxecto do Centro de Campolongo xa cumpría coa normativa, os responsables deste complexo deportivo decidiron reunirse co colectivo Amizade para conseguir facer unhas instalacións adaptadas a todo o mundo. Inda que hai unha normativa que te dá uns marcos, dentro desos marcos ti adoptas unha serie de medidas, pero despois falas cunha persoa que o vivencia e di, non, mira, é que se eu fago este giro, pois resulta que vou a facelo moito máis cómodo, moito máis autónomo, moito máis... E, bueno, a verdad que a reunión de hoxe teño que decir que foi bastante productiva nese sentido, en como eles atacan, digamos, coa súa mobilidade ou coa súa discapacidade deles ou de outros, as tarefas que teñen que facer normalmente, e resulta que, ao mellor, se faz pequenos cambios, facilitas moito máis a vida. O Centro Deportivo de Campolongo abrirá as súas portas o vindeiro 1 de outubro. Os responsables deste proxecto están pensando en pechar os rexistros porque o número de altas supera xa as 2200.